Bueno, a ver, que pase o siguiente. Mi carro me lo robaron estando de romería. Mi carro me lo robaron. Muy buenas, doctor Bellino. Moi buenas, hombre. Que tal? Como andamos, señor Imos Isardo? indo, home. Imos Bueno, indo. bueno. E logo, pódese saber pa onde vai usted co transporte especialista, home? Aí ten. Aí ten o que me pideu vostede. Como? Que lle pedín? Eu non lle pedín... Que eu sepa, non lle pedín ningún pipote ni un carretillo. Pa que quero? Bueno, carallo, chaparrachá. O carretillo é o transporte e o pipote é o envase. Como? Pero en base de que, home? Que en base? E vamos a ver, usted como anda tamén da memoria, Para ser médico, carallo. Usted non me dixo o mes pasado. Volva por aquí dentro dun mes e trae a Maurina para lle fazer un análise. Bueno, meu... Lá ten. Ai, la madre que lo... O pipote cheo. Menudo traballiño me dou pa enchelo, tuve que andar aí con embudo e ir mexer a todas as horas ao pipote. Pero estáme e para traelo. Pero estáme dicindo que me trae un pipote cheo de mexa, home. Pero, por favor, señor Lizardo, home. E logo non foi o que me pideu logo. Pero como que lle pedín eu eso, home? Como que lle pedín eu eso? Non me dixo que lle trouxera a orina para analizar. Aí está. Dios mío, señor, dame paciencia como mato aquí. Que di, home? Vamos a ver, señor Lizardo, vámonos tranquilizar un pouquiño. No, eu estou como en rei, Non, xa tranquilo. vexo. Vamos a ver, eu díxenlle, veña dentro dun mes e traeme unha muestra de orina para facer un análisis. Aí ten, non lle Coño, chega. pero unha muestra de orina nun bote distes, home. Vamos a ver, estes botes hai na farmacia a vender, home. Bueno, Se non carai. dáballe un, entende? É que non se explica ben logo. Non se explica, isto trae unha... Aquí, entende? Mire, trae unha muestra de orina. Todo. Pero para que quero un pipote agora aquí? Eu que fago con isto? Boto as plantas, ou? Ai, o que queira. Venga, me Pois diga. isto ten que me traer aquí, home. Pero aí donde? No botiño este, trae unha muestra de orina mañá, faga o favor, home. Bueno, Entende? carallo, bueno, eu aquí non dou mexado, home. Dame xa. Vou mexar eu aquí, home. Pois apunte, é o que quere que lle faga. Apunto. Home, Eu vou apuntar. A miña hora xa apunta diario para o chao. Pois, mire, Bueno. ainda mellor que se lle apunta para o chao para o cacharro e xa está, home. Home, claro, salpicolle todo e depois a muller zúrrame. No, Non espabilado. Vamos a ver, vamos a ver. Usted ten que mexar no bote grande. E pois co grande enche o pequeno. Ainda ya cumplir a habilidade, carallo. Tápamo ben e teña cuidado de non se estrapuxar moito as maus. Vale? E logo, non Tome, é leva mellor un que avillo o pipote, colle usted o que lle faga falta e forramos tempo e a carta, sabe? Non é mellor nunca, o pipo andar o carmaus aí nesa porquería. Me sáquese de aí que ten un cochena. Bueno, por logo... Fago o que lle mando, tráeme mañá unha muestra de orina. Me trae A unha muestra ver de se orina. yo trago Dios mañá mío. logo. E mire que lle digo eu, e logo... Jesús bendito. Este ano non vai vir pola casa a probar os chourizos novos, ou... Ah, sí, home, Ainda se anda a mira. acabar a nos ven probar, cara. Xa tiña de ir outro día, me pasa que ando liado, non sabes, 3 días. Ah, os 3 días Comida moi. aquí, cena ali. Papando, diario. No, pero que non tuve en vagarme, pero Pois tranquilo. sí. Veñamos probar antes de que tal, porque os chourizos hai que os comer de novos, cos vellos non... Xa non Claro. saben ben, non hai que nos queiran. Chorizos é como as mulleres. As Ello, mira, mulleres? Claro. A virar novas despois ninguén quere as vellas, e os chorizos é igual. Sí, home, sí. Deo demo, está ganando clientes hoxe aquí, Digo eu, na digo eu. parte femenina. No, pero Ya. escoita, vou mañá á tarde. Mañá á tarde está na casa. Estou bo. Bueno, pero mañá á tarde paso por ali e probamos os chorizos logo. Moi ben. E levo ali unha botella de Rioja que me trouxeron, que sei que bueno. Carallo, traia, coño. Bueno, pois Xa xa está. poño eu pan. Xa está, quedamos así. Os traia. Vale, mañá á tarde Este ano logo fixe pasamos. unha chourizada, Millor. a pouco máis non me cabo no canizo. E logo que matou Unha moitos burrada porcos. de chourizos. Matou moitos, ou? Que va? No. Matei un solo, pero fun co rapaz, fomos alá a unha granja, me meteuse na cabeza e comprou unha porca destas, unha parideira. Un bichazo, meu amigo. Sí. Pesou 550 kilos. Outra vaca no millo. No, pesou Pero como vai pesar 500 kilos un porco, home? Se non os pesa unha vaca. 550. Sí, ou 600. Deixa de Pois tonterías. pesou tal, Bueno. Oi, mire se era grande, que tuve que chamar ali a Aurelio de Alén e veu co camión e sacando del. Corme non era de prebetón. Sí. Para remexer as zorzas non había maneira de dar remexida aquilo. Bueno, Sí, bueno. home. Unha burrada. Home, por favor, non diga parautada, tamén, No, por favor. usted non o cree. Que cada día está pior da cabeza. Quitamos o raxo e invitei a comer aos do pueblo todos e ainda sobrou unha mija. Sí, bueno, igual se empacharon con un Unha raso. animalada. Sí, no, creo que ben. Bueno, marcho logo alá, a ver logo, se lle traio isto mañá. Tráeme eso que teño que mandar as muestras ao Bueno, laboratorio. pois ala, veña. Hasta mañá logo. Veña. Venga, Pero, ei. Que foi? Pa onde vai? que quere? Que me vai deixar aquí o carretillo e o pipote do meixo toda a noite? Mañá levo, home, porque o carretillo non ten luces e agora para ir de noite se caen me van multar. No. Espera, Sí. veña aquí. Veña aquí. Que quero, home?
Está ben que se vai, pero terá que me pagar a consulta ou... Vai-me cobrar ou non me fixo nada? Non, teño que lle cobrar. É que me vai cobrar? Non, pero espera, son lle 100 da consulta, máis o IVA, outros 100 do bote, 200 euros, señor Xardo. Este está tolo 200 euros. Entre o bote e a consulta... Mire, fazemos unha cousa. Que dalle o carretillo máis o pipote. Vendo por viño que se cadra coa. Blanco, blanco. Coite. Se lle din que sabe mal, dígalle que se picou. Mire, léveme daqui esta Mañá, porquería. veña. Veña aquí polo carretillo, home. Veña. Dios. Agustín, qué bárbaro, qué consultas, ¿eh? Sí.